Pontevedra non terá parada nos meses de xullo, agosto e setembro. O Concello presentou hoxe o seu programa das festas de verán con case 400 actividades. E chamamos o verán que non para porque é un programa amplísimo de actividades que acércanse a 400 actividades, un programa variadísimo, descentralizado, porque vai haber actividades tamén en bairros, en San Roque, Santiaguiño, Monteporreiro, actividades de rúa, cine, títeres, concertos, moi variados. A Festa dos Libros e o Senda Festa abriron a programación esta fin de semana. Seguiránlle o ciclo Cinema Estrelas do 9 ao 13 de xullo, a Romaría de San Benitiño o 11, o Memorial Ricardo Portela do 12 ao 14, ou Titirivedra e Itineranta. Xullo continuará coas festas de Santiaguiño do Burgo e cunha das novidades da programación, os concertos Feroz, os días 27 e 28. Por todas as prazas onde van a actuar artistas de Pontevedra, cantantes de Pontevedra, e que van a incluir no seu repertorio música de películas, de cine, para facer un homenaxe as premios Feroz que vamos a celebrar tanto no ano 2025 como 2026 na cidade de Pontevedra, non? As xornadas musicais de San Roque Animatrón, o ciclo con voz de muller, o Festixeve, o Festival de Jazz e Blues e o Urbana Monteporreiro son outras das citas imperdibles do mes de agosto, que ten como epicentro a Semana Grande da cidade, as festas da Peregrina. Vai haber un concerto sorpresa o día 12 de agosto, luns, no marco das festas da Peregrina, e que, bueno, pues é sorpresa porque non podemos decir de quen se trata, quen é a persoa que actúa nese concerto, non? Ademais deste concerto sorpresa, durante as peregrinas pasarán pola cidade El Drogas, de la Osa, Nil Moliner, Xinova, Mondra, Fillas de Casandra ou Pimpinela. A programación complétase coa Festa do Demo, a Feira Chalana, Meleira e a Feira Franca, que porá o broche de ouro o verán Pontevedrés os días 6 e 7 de setembro.